flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Faille caso á irmanciña. Non me vas escapar, Willy. Vou, xa verás como non me pillas. Aí está chegando. Pilleite! Pero se ti estás aquí, quen anda aí? Pois non che sei quen será. Correu moi apurada, veu a chuvia e deixou a pobre araña enchoupada. Foi tal como recito, en canto estivo seca dedicouse a calmar o apetito. Era Tecla. E que fará por aquí se non sae nunca da arañeira? Paréceme raro. E non reparaches en que levaba un fardalo ao lombo? Non será que emigra da pradería? Viva! Pero ese non é o seu pano de sempre e tiña o pelo canoso. Pois entón ao mellor deulle por tinguir o pelo. Non, digo eu que esa non era Tecla. Esa era outra araña. Ai, iso sí que sería unha desgraza. Cunha araña na pradería xa tiñamos abondo. E se para máis agora ven outra... Ai, ches, por que non imos atrás dela para saber cara a onde vai? Pero como nos ve xa fixamos la boa. Non nos ve, home. Ai. Marchan as ideas todas da cachola. Iso é moi certo que me amola. Vai ti sabe lo que me pasa. Pra ter unha memoria tan escasa. Mais aínda que teña un mal acordo, con que sexa unha toliña non concordo. Ah, miña querida Tecla. E logo ti quen ves sendo, non me dou conta. Que dis? Déixate de engolarmas. Será a miña irmá Bela. Claro que sí, son eu. Ándasme co sentido polas silveiras. Bella irmá. Tiña saudades de ti. E marcharás axiña, supoño, quero dicir, entón cando marchas. Non penso marchar nunca. Como? Viches que sorte tes? Xa, claro, moita. Pero eu pensei que estabas encantada da vida na túa guridiña. Estaba, pero as outras arañas botáronme dali porque din que son unha foncha e unha mandarina. Quedei parva. Veña, prepárame a cama e algo para comer. Estou chaviada. Pobre de min. Que foi? Que farfallas? Nada. Pois mellor, Tecla, porque como me torza o fociño, xa sabes que che regalo os ollos. Ai, non, estáme quieta que me pos medo. Desde logo, a irmá máis agarimosa do mundo non é. Certo. Esa Bela é máis mala que o primeiro ministro. Temos que ter conta. Hai que ir avisar ao coronel Paul de que veu vivir outra araña á pradería. Que? Entendino eu. Quere dicir, batan as as e collan 2 anacos de biscoito. Non, quere dicir, diríxanse todos cara ao niño en 2 fileiras. Que cousa complicada. Eu non pillei nada diso, coronel. Acenos como estes poderían salvarlle a vida, así que imos seguir co repaso. Que hai, nenos? Temos unha inimiga nova na pradería. A irmá máis bella de Tecla chegou hoxe para vivir canda ela. Bela, eu coñézoa. É unha depredadora experimentada. Tez as arañeiras nun chiscar de ollos. Hai que andar con moito tino. Comprendíchelo. Comprendín. Dixo, veña, que imos facer karate. Negativo. Dixen que me teñan de ollo esas arañas. Tranquilos. Saímos da clase da señorita Cassandra e imos nós tamén. E por qué? O que? Pois dixen que para que non nos cachen é nos mellor empregalos a cenos. Ah, moi ben. Iso que significa? Isto é, sigue todo de fronte. E logo iso que? Eche un, de acordo?
Ai, como me prestou a soneca. Es que espertei con fame. Non tes algo de cea para min? A ver, tiña pensado preparar unha sopiña de pelouros con arumes. O qué? De comer pelouros nada, eu só como insectos. Arreando, vaime por eles. Pero é que nesta pradería non hai quen dea pillado un insecto, sonche moi listos. Ai, sí, pois daquela terei que regalar chos ollos. Non, déixate estar. Que levas nesa man, Maia? Levo unha cousiña para Tecla. Penso que xa sei como imos quitar a outra araña de diante. Sabes? E como vas facer? Xa verás. Veña, que Arne máis Barney están esperando por nós. Unha bolboreta. Sí, atinaches, dalle ti. Explícate mellor que non te entendo. Arañeira. Quen anda aí? Onde? Chegade xusto cando máis falta me facedes. Socorro! Ai, que ben me vides. Xa veredes como se alegra de vervos a miña irmá máis bella, bonitiños. Axuda! Eses son Arne e máis Barney, Bule. Non. Tecla, deixeos. 4 insectos de súpeto, que banquete. Non nos vai devorar a ningún. E logo por qué? Porque, veñolle facer unha proposta. Ai, sí, que proposta. Deixe en paz as formigas e axúdolle a escorrentar a vela. Pero, co cariño que lle teño eu á miña irmá, se estou encantada de que viñera a vivir comigo. En serio? A daquela gustalle que lle regalo os ollos así? Nadiña, non. Ponme moito medo quen me dera que volverá para a súa casa. Vostede agora deixa os soldados e eu explicolle a solución que se me ocorreu. De acordo. Mire, trouxenlle un agasallo moi especial. Iso é un mapa. Para anotar un par de cousiñas, xa verá. Punto do dereito por aquí, punto do revés por acá. Moito tardabas. Refixen chisto enteiro. Nin tecer con xeito, sabes? Non pillei presa ningunha, son todas moi espelidas, pero as abellas as que máis. Es unha apa alarmada. Non cambiaches. Así era eu a preferida da mamá. E logo non me podías aprender ti a facer as arañeiras ben feitas. Todo cho teño que aprender eu, que canseira. Tanto ten, é igual, poñémonos mañá pola mañá coa clase. Moi ben, pois vou no anotar todo. Acabada! Verás como agora cae na arañeira un deses insectos tan espelidísimos de por aquí. Veña, Tecla, váyanos contando todo. Pois hai unha arañeira na laxe, outra na mata das espiñas e outra onde oculto. Xa está. Sí. Pois nada, temos que ir avisar os demais. E ti pensas que a cousa sairá ben? E logo. Ai, que pouca sorte houbo coas arañeiras. E logo non pillaches insecto ningún. Nada, nada de nada polas arañeiras que Tecín non lle deu de pasar nin ao primeiro. Ai, non, pois que mágoa. Pero que non pensen que a cousa vai quedar así. Ningún mísero insecto en 3 días, que desgraza tan grande. Ai, poida que co tempo se che fosen resentindo as facultades. Andrómenas, as presas non teñen maneira de descubrir onde puxen as arañeiras. Ti saberás? Eu marcho que vou ver se apaño unhas framboesas. Non che viña mal comer algo. E dalle, atrás das framboesas noite sí e noite tamén. Noite sí e noite tamén. Nenos! Como estades, pequerreche? Hola, Tecla. Por onde foi facer hoxe as arañeiras súa irmá? A ver, unha cerca do niño das avespas, outra no cabo da Xa o sabía eu. Traidora!
te confabulares coas abellas tes máis que merecido. Que che regalo os ollos. Ai, non me regalen os ollos. Sí. Tecla, que xa non é unha nena, dígalle a súa irmá todo o que pensa dela. Como dixeches? É logo que pensas de min? Pois o caso é que querer quero-te moito, pero xa son moi grande para que me sigas gobernando na vida. Así que quero que marches de volta para a túa propia gorida. Lonxe, moi lonxe, senón... Veña, Tecla, que vostede pode. Senón, vouche ter que regalar os ollos. Ai, non o regales, por favor. Ai. A ver, se vas estar máis tranquila, marcho para unha gorida distinta. Paréceme ben. Facemos unha cea de despedida e devoramos estes pimpins. Aí falaches, miña irmá. Vai, fuxíronnos. Pero virás de visita. E irei, sempre que non se che ocorra regalarmos ollos nunca máis. Por suposto, pero tampouco mos vai a regalar ti a min que me metes un medo atroz. Claro. Adeus. Adeus. Que, Tecla? O plan saiu de maravilla. Saiu. Podíades vos achegar un pouco que vos quero agradecer o favor cun biquiño agarimoso, nenos. Non, igual outro día. Deca logo, Tecla. Ai, terei que pasar coa sopa de arume. Marchan más ideas todas da cachola. Iso é moi certo que me amola. Vai ti saber o que me pasa para ter unha memoria tan escasa.